En Vigo quedou suspendido por cuarta vez o xuízo polo atraco a unha sucursal de Abanca acontecido hai 3 anos. A razón é que un dos detidos por ese caso fuxiu cando o deixaron en liberdade e hai meses que non se sabe nada del. É unha historia con moitos capítulos. En 2023, 2 homes atracaron esta oficina da banca, pero quedaron libres. Uns meses despois, a un deles prendérono por outro asalto e agora está en prisión. O outro foi arrestado tamén por outro atraco distinto, neste banco. Ali levaran o maior botín das últimas décadas en Vigo, 300.000 euros. Pero como ese caso está atascado, el acabou por sair en liberdade provisional e fuxiu. El saliu de prisión en julio, me parece, do ano pasado, e desde esa fecha pois xa non tuvemos máis conocimiento de onde se ubica, onde está domiciliado. No asalto á banca, os ladróns ameazaran os empregados e un cliente con empezar os tiros, mentres mostraban o que parecían pistolas. Conseguiron 117.000 euros. Os asaltantes actuaron rápido, en poucos minutos marcharon da sucursal co botín. Ademais, para fuxiren, exixíronlle ao director da oficina as chaves do seu coche, un BMW que estaba aparcado aquí na avenida de Martínez Garrido e que utilizaron para escapar. Os dous acusados son veteranos delincuentes coñecidos pola policía no sur de Galicia. Neste caso, piden para eles 5 anos de prisión. Lógicamente que se presente, posto que non ten sentido moito, dado que a petición que se está facendo está por debaixo dos 5 anos que se podría conseguir, e podíamos acollernos a suspensión de ejecución, neste caso, cos características que ten esta persoa. Por lo tanto, non ten moito sentido. Non sei as circunstancias polas que está fora ou non a compareceu, evidentemente, pero, bueno, neste caso creo que é necesario que comparezca, porque non tendría maior problema. O xuízo quedou suspendido por cuarta vez. As dúas primeiras fora por cuestións técnicas. A demora beneficia ao detido que si está en prisión, que chegado o momento poderá alegar dilación indebida.